Pois do mar, marchamos directamente ao campo porque estamos a piques de cumprir 2 meses coas galiñas confinadas. A orde do Ministerio chegaba o 17 de novembro por mor da gripe aviaria, galiñas para dentro, para que non tivesen ningún contacto con aves que pudesen estar infectadas. E claro, xa van case 60 días, cas galiñas encerradas e os produtores din que hai que comezar a desescalar porque teñen perdas. Home, claro, mira, Sinda da Estrada, ela ten 200 galiñas e as galiñas estaban afeitas a estar todo o día ao aire libre e únicamente entraban no cocho para dormir, pero agora están ali pechadas. Elas síntense encerradas e o que fan é estar agolpadas ás portas do galiñeiro querendo salir. Di Sinda que pois esta medida a ela únicamente lle trae perdas. Por qué? Porque as galiñas están estresadas, están nerviosas, poñen menos ovos e por riba ao estar todo o día ali encerradas o que teñen é que darlle máis comida porque comen máis e ademais terlle a luz prendida todo o día porque elas pois queren ter un pouquiño de luminosidade. Sinda, ti tes 200 galiñas que habitualmente están por aquí comendo por este campo maravilloso, pero que ahora levan 2 meses aquí pechadas, non? Sí, levan 2 meses castigadas. Elas só entraban para dentro para dormir, para comer e para que non las levase o raposo. Exactamente, iban a poñer, comer e a dormir. Pues imos ver como están. Un pouquiño intranquilas, cansas, non? Cansadas. A ver, veña para dentro, que non podedes sair aínda. Tan deseosas, de sair. Esperadas, sí. Levan agora 2 meses, desde ese confinamento preventivo para todas as aves de curral, da igual que sean en ecolóxico, de consumo privado, digámoslo así, que teñen que estar todas pechadas en 11 concellos galegos. Todas castigadas, sí. E como levades aquí? Como vos afecta aos produtores de ovos? Mira que non está salindo unha. Quieta! Pois bueno, hai que darlle de comer moito máis, hai que facerlle moita máis cama, porque antes como estaban fora non era mismo, hai que terlle luz artificial e moito máis traballo. Claro, eso aumenta custos de electricidade, Sí, custos de pienso, porque tamén dis que comen máis. sí, porque están todo o día comendo. Se están encerradas e non lle darle comer, é cando se estresan. Entón, se están comendo, están entretenidas. E notas que tamén se amontonan na porta, non? Se me sinten andar a mí por aí fora, picotean a porta, sí. Aquí tuvestes algunha morte de galiñas, porque tamén lles está a afectar iso, non o feito de estar tanto tempo pechadas, A ver, se están nun sitio moi reducido e están moi apelotonadas, sí que poden morrer. e tamén che afecta a produción de ovo, non? Tamén baixou moito, un 20, un 30% pode baixar. Tanto ser alrededor de 180, 190. Eu era un día bo, se chego a 150, xa estou contenta. Esta era unha medida preventiva polo tema da migración das aves de outros lugares. Claro, esa época de migración rematou, pero o confinamento segue en pé. O confinamento segue en pé, non sei se é que se olvidaron de que estamos aquí castigadas ou teñen algún outro motivo para non deixarnos salir. Está complicado porque, a ver, ahora había que subirlle o precio ao huevo, pero claro, se eu subes o precio, a xente tamén se queixa, e eu comprendo. Entonces, se non subes o precio, o margen de beneficio é moi escaso, porque se non ora comen o doble, entón ti tes o doble de gasto. A como estás vendendo agora? Eu estou vendendo 4, pero hai quen vende xa a 5. E vos que pedides? Home, pois que nos deixen salir canto antes, que nos deixen volver á normalidade, que eles poidan andar no seu aire e nos ter menos gastos. Neste confinamento está-nos castigando moito, porque temos moito máis gasto, menos produción e o beneficio é casi nulo. Casi o que se gana come novelas. Vamos a la Sinda. Espérate que non nos haya ninguna para fora. Bueno, levamos aí os oviños da mañá. Este é a recollida da mañá, sí. Canto saberá aí? Sobre 80 e algo. Bueno, pois espero que a partir de agora haxa moitos máis, que anden por aquí tranquilas, A ver, ojalá. para que podamos recuperar. Ojalá que sí, que todo volva á normalidade.